Ata aquí chegamos. María Manuela, un lugar fantástico no Concello de Boqueixón e Pousada. Estamos a piques de coñecer un dos espazos dende hai 5 anos que está chamando moitísima atención. Mistura natureza, mistura enoturismo, viño, cabanas. A verdade é que é un destino que queríamos, tiñamos moitas ganas de amosarlo aos nosos seguidores en radio e tamén nas nosas redes sociais. Está agardando por min a responsable, chamase Nieves. Imos a falar con ela. Pois xa estamos dentro desta finca maravillosa e aquí está Nieves agardando por min, que é a propietaria dona. Moi boas, Nieves. Hola, Dous Bicos. Boas tardes. Graciñas por atendernos. Bueno, E moitas por gracias amosarnos a vos. esta maravilla. Bueno, sabedes que nos encontramos entre viñedos. Entre viñedos, sí. Este é unha finca que naceu dun proxecto que empezamos fai 14 anos coa primeira plantación dun viñedo. Vamos aquí andando, ao lado. Nieves, porque temos finca aquí para andar. Bueno, pois en esta finca, Sí. é unha finca que unha vez que fixemos a primeira plantación, quixemos facer unha ampliación de máis viñedo, Sí. e compramos esta finca que era un monte salvaxe. E unha vez que xa nos vendéramos toda a madeira con esa primeira idea de facer unha segunda plantación, lle demos unha volta ao proxecto. E nese proxecto descubrimos que na parte que nos vamos a acercar había unha carballeira moi bonita, moi autóctona. E nesa carballeira vos ocorreusenos plantar algo que imos descubrir en breve. Vale. Por que ten este nome? Quen era María e quen era Manuela, Bueno, Nieves? este nombre ven de miña nai e miña avoa, que eran dúas mulleres que traballaron nesta aldea moito. Foron, moi traballadoras e en honor a elas naceu o nombre de María Manuela. E o que lle debemos ás mulleres o rural ás mulleres, O que lle debemos porque eran as mulleres que traballaban de sol a sol, traballaban todos os días en todas as tareas que había na casa, máis fora da casa. E, bueno, teño que dicir que desapareceron e se levaron moi poucos méritos. Entonces, en honor a elas, eu creo que lleguei facer ese agradecimiento porque nos enseñaron moitas cousas. A nivel de premios, teño que dicir que ganamos no ano 2020 o premio Agader como proxecto singular en Galicia. Somos o único proxecto que lemos monte, cabañas e viñedos, tamén bodega. Bodega, claro. E agora mesmo acabamos de ganar o premio de Juana de Vega de intervención paisajística. É o primeiro premio que concede Juana de Vega. Peleamos contra proxectos importantes que había en Galicia e, bueno, a verdade é que levamos unha gran sorpresa cando nos dixeron que éramos os ganadores. Pois parabéns por eses premios. Cantas cabañas hai e podemos ver algunha, Nieves? Podemos ver algunha, en total temos 9 cabañas. Empezamos inicialmente con 6, no ano 2020 fixamos as primeiras 6, abrímolas. No ano 22 estas cabañas nos decían que para poder montalas tiñamos que transformar o nosa uva en viño. No ano 22 terminamos a bodega, fixemos a primeira bodega de Galicia de máxima eficiencia energética. Qué maravilla de paseo, qué maravilla de cabañas integradas dentro da propia natureza. Non foi necesario cortar ningún árbol, foron encaixadas neses lugares que hai estratégicamente. Estou lendo aí unha frase que di Nieves, e que quero que me expliques, as cabanas que salvaron os carballos. Bueno, pois é verdad, neste monte non cortamos ningún árbol. Buscamos o sitio onde cada cabaña se adaptara sin ter que cortar nada. Hai algunha que está como incrustada e outras do carballo pasa polo medio da terraza. E aquí, as cabanas que salvaron os carballos é unha realidade do noso proxecto. A realidade é que nos compramos esta finca con idea de facer unha segunda plantación de albariño, pero en fin de semana lle demos unha volta total ao proxecto e viñemos o lunes dicindo ao madeireiro, por favor, que a partir da línea de viñedo hasta o monte que quedaba sin cortar, que non cortara nada. Entonces, lle explicamos o porqué, e, bueno, non tuvemos ningún tipo de problema, pero non se lle chamamos as cabañas que salvaron os carballos, porque esa idea de fin de semana, realmente as cabañas nos salvaron os carballos. Nieves, penso que vou quedar aquí xa, Bueno, eu creo penso que vou quedar aquí. Eu tamén me vou apuntar, vale? Bueno, contanos, como están equipadas estas cabanas? Bueno, pues estas cabanas, digamos que teñen de todo. Teñen cociña, teñen aire acondicionado, chimenea, as seus armarios, o seu baño amplio, e a maiores teñen jacuzzi na terracita, onde estamos aquí sentados os dous.
Podemos nos tomar un vinito, podemos escoitar os páxaros, podemos relajarnos, podemos ler, que podemos facer tantas cousas. Unha delas, alo menos, é adaptada, inclusiva, para que todo o mundo poida disfrutar desta maravilla. Sí, o noso proxecto é para facer 12 cabañas. Inicialmente empezamos con 6, pero fixemos 3 máis este ano 2024. E, sí, temos unha adaptada para calquer persona que teña algunha dificultad, pois sí, se pode hospedar sin problema. Estamos a piques de chegar a San Valentín. Penso que en San Valentín isto está abarrotado, non? O seguinte, pero hai uns bonos que penso que son moi interesantes para agasallar isto, pois a parella, un mesmo, os vosos pais, os vosos irmáns, os vosos amigos. Isto é excepcional, Bueno, eu opino que este é o mes do amor, hai unha fecha moi concreta, que é o 14, que todos lo celebramos, pero creo que iso temos que celebrar todos os días, en calquer momento. Pode ser de lunes a domingo, calquer día. O mes de febreiro, perfecto, pero marzo, abril, calquer mes é moi bonito para celebrar o mes do amor. E isto creo que é un sitio idílico para relaxarse, falar, expresar todo o que sentimos. A verdade é que nos sentimos moi ben, moi a gusto, moi en paz, que penso que cando se busca un destino ou un lugar para descansar e demais, a desconexión é fundamental. Polo tanto, este é un lugar increíble, que mistura, pois eso, viño, tranquilidade, monte, bueno, pois estas cabanas maravillosas. Imagínense aquí cando lles apeteza. Por certo, que o dixen ao principio, pero lembra onde estamos agora mesmo, situados no mapa para que nos teñan ben a mano. Bueno, pois estamos no corazón de Galicia. E o corazón de Galicia é cerquiña de Santiago de Compostela, nunha parroquia que se chama Pousada, pertenece ao Xuntamento de Boqueixón, é unha parroquia que realmente nela quedan poucas persoas maiores e este proxecto pois, supuxo para o turismo rural e para esta parroquia en sí algo que nunca pensamos, quer dicir que está nos chegando xente a nivel de toda España, pero de Francia, de Italia, ingleses, e cando chegan aquí e ven esta joia de carambas, pero que bonito é isto. Que bonito Galicia, que bonito é Boqueixón, e que bonita pues, este rincón de no turismo María Manuela, que estarán orgullosas aí arriba dicindo, madre mía que liou Nieves, madre mía que liou. E agora, pues, ainda queda, bueno, vamos a brindar, pero vamos a brindar a adega. Eu quero ir para a adega porque a parte fundamental, a raíz de todo isto, é precisamente o viñedo. Un Rías Baixas, eu xa entrevistei a Nieves, na festa do viño da Ulla, que levou unos e cantos premios, xa entrevistei, pero agora imos brindar con ese viño, se che parece, vale? Pois parece moi ben. Teño que dicir que a terra que temos aquí na Ribeira do Ulla é das mellores terras para facer os mellores albariños. Digo eu, pero digo porque temos a certificación da Universidade de Santiago de Compostela. No Museo de Ribadavia hai monolitos de cada DO e de cada subzona. Teño que dicir que da subzona da Ribeira do Ulla o levaron dun terreno daqui, onde estamos nos situados, e dixeron que son os terrenos máis minerales para facer os mellores viños. Temos os da zona de abaixo, Salnés, bueno, toda esa zoniña que están aquí facendo producións e logo o viño din que o fan alá, pero a uva é daqui. Entonces nós a uva producímola aquí e transformámola aquí e o noso viño é da Ribeira do Ulla, onde é o Rías Baixas. Pois agora me vai explicar máis, ímolo catar, pero de momento quedo aquí, dallo pause a esta grabación ou como sexa, pero quedamos aquí uns minutiños relaxados. Xa estamos relaxados, íbamos cara a adega, pero é que claro, vimos todos estes viñedos e tivemos que vir ata aquí. Espectacular os viñedos. Bueno, teño que dicir que nós mimamos o viñedo. Cando limpamos o noso monte, toda esa maleza que atraemos é unha maleza natural e atraemos para o noso viñedo. E abonámolo con esa maleza. Despois, a formación deles é en espaldera. A separación que temos en entre cepas son de 2,5 metros. Entonces, iso fai que teñan moita ventilación. E o sol pois, nos madura a uva moi ben. E nós sempre, para facer o noso viño, acollemos a uva moi madura. Entonces fai que o noso viño, a acidez que ten, sexa moi equilibrada. Logo probaremos. Máis cousiñas, o noso posteado para manter a estrutura que temos de cabañas, monte, é un posteado todo en madeira. Entonces digamos que todo o noso proxecto está de acordo. Parece que todo encaixa unha cousiña con outra. Bueno, encontrámonos no medio dos viñedos, pero encontrámonos, deixamos no medio dos viñedos 2 carballos. E estes 2 carballos
era para decir que antes de chegar ás concentracións había os lindes que separaban as fincas e cando nesos lindes medraban, neste caso foron carballos, e os veciños non se poñían de acordo para cortalos. Entonces, nós para saber que aquí había un linde entre fincas, mantemos esos dous carballos que hoxe cada un nos vai a decir dúas cousas distintas. O primeiro é que lle fixemos un mirador para desde aí apreciar todo o paisaje que temos e en algún momento vos tomar algún viño, facer algunha cata ou eso. E o segundo, que ainda temos aquí un pouco sin acabar de definir, aunque a idea xa temos moi clara, é que vai estar pensada para os nenos. Os nenos se subirán a este carballo que ten 7 ramas, cada un xa se inventa aí no medio a súa historia, pondremoslle algún columpio, entonces os nenos van a estar deste lado e os maiores tomaremos o viño do outro. Está todo pensado ou non está todo pensado? Estamos entrando na adega, hai un recibidor, pero chama moito a atención esa imaxe de María Manuela. Esa é a imaxe de María Manuela. Teño que decir que é unha imaxe creada por Blanca Millán. Blanca Millán, quen é? Pois Blanca Millán é a bisneta de Manuela, e a neta de María, e a miña filla. Bueno, teño que dicir que, aunque a vemos aquí, é unha imaxe que tuvo un trayecto de 2 anos. Eu sabía moi claro o que quería, pero que chegar a expresar todo o que tiñamos que expresar na imaxe e que a filla mo entendera foi un pouco largo. Pero, bueno, pasados 2 anos, ela xa cansada me dixo: mamá, che enseño isto e che vou explicar. Se che vale, perfecto, e se non, xa me marcho. Pero, bueno, a explicación que me dou, que vos vou decir, foi perfecta e aí é onde quedaba todo expresado. Entonces, teño que dicir que María tiña moito pelo e sempre andaba con moño, entonces esa parte de gafas e forma de moño é a parte retro de María Manuela, representa a antigüedad. Pero logo apareceron as cabañas, que apareceron máis tarde, como 2 anos máis tarde do inicio do noso proxecto, e entonces, en vez de pintarlle o pelo, pintoulle as folliñas dos carballos, que son as alturas das nosas cabañas. Na parte do cuello pintoulle aí unhas uvas que representan as nosas raíces e as nosas vides. Pero logo faltaba unha parte importante do noso proxecto, que era a pasión e a modernidade. E que fixo aí? Pois aí sacou un labio rojo en forma de corazón, e ese labio é o que representa a pasión e a modernidade que lle poñemos nós a este proxecto. Despois que naceu? Pois naceu o noso viño. E o noso viño que teña que sacar a etiqueta, pois Blanca Millán. E Blanca Millán, sabendo que esa pasión que nos lle poñemos, esa modernidade que nos lle damos, ela se inventou un labio, ella en forma de corazón. E nos remata con a frase que di: de unha tierra trabajada por mujeres que deja a huella. E todo isto é a realidade do noso proxecto. Estamos xa dentro da adega, un sitio magnífico tamén, unha estructura moi integrada dentro da propia paisaxe onde estamos. Pero fálanos da produción. Esta é a segunda añada, cantas botellas tivo a primeira, a segunda, que produción tedes? O que vamos a catar agora é a nosa segunda añada. É a añada 2023. Esta añada son 13 meses en lías, aceiro inoxidable e barrica de madeira. E a segunda añada, a añada 2022 foron 6.800 botellas e a añada 2023 foron 7.300 botellas. Temos produción para facer máis viño? Temos produción hasta para facer 50.000 botellas, pero somos conscientes de que somos, eu chamo os novatos porque somos os novatos, temos que sair ao mercado, temos que expandir a nosa marca e vamos pasiño a pasiño. Pouco a pouco. Pasiño a pasiño. Bueno, pois agora imos catalo, a que sabe, a que non sabe. Unha cata tamén ten o seu requisito. Sí, pero eu digo que vamos a degustar o María Manuela. A degustalo. Pois vamos a degustar un María Manuela. Salvariño, mira. Os amigos Rosario. Aí está. Bueno. Pois, Nieves, temos que brindar. Vamos a levar a nariz e vamos a mirar que aromas nos ten. Vale, eu sempre digo que o primeiro aroma dun viño é que ten que oler a viño. Non podo oler a mazas verdes nin a anís. Ten que oler a viño. Pero agora vamos a sacar os aromas secundarios. Vamos a peilalo un poquinho. Vale, levamos a nariz novamente. Cambia. Vamos a dar outra voltiña.
Bueno. Sí, sí. María Manuela son viños de añadas. Cada añada é distinto, porque queremos que exprese o ano que houbo para que, cando recollamos a uva, o primeiro ano, añada 2022, que eu fui enamorada da añada 2022 porque foi un ano de moito sol. A uva estaba moi dulce. E tivemos un María Manuela que tiña un punto de dulzor final que para min era fantástico. Que pasa ca añada 2023? Que é distinta da 2022. Por qué? Porque o ano 2023 foi un ano de moito contraste. Houbo días de moito sol, días de moito frío. A uva estaba como resistente a ese clima que tuvo. Entonces, digamos que a añada 2022 tiña unhas notas como anisadas, a fruta con hueso, e a añada 2023 ten unhas aromas como a compotas de mazán, a compota de pera de uma, que sofreu máis e está máis pacificada. Vamos a levar a boca. Venga. Está rico. Está moi rico. É que é un viño que tuvo 13 meses en días. Embotellámoslo en noviembre. Xa leva en botella 3 meses. Dentro de 3 meses máis vai estar ainda máis rico, porque despois do embotellado necesita tranquilidade, outra vez relajación. Ahora mismo leva 3 meses e xa está máis rico que ao principio. Ten ese punto de que fai que teña unha acidez moi equilibrada, pero logo en boca é moi largo. É un viño que nos deixa aí un gustillo que nos apetece seguir tomando, non? Tomamos un traguiño e ese trago nos invita a outro trago. A maiores, é que cando un viño é agradable, desata a lengua, e nos fai falar, nos fai comentar, nos invita ao diálogo, nos olvidamos de pantallas e moitas desas cousiñas que non nos fan falta. Entonces, bueno, eu digo que é un viño moi agradecido, un viño que nos invita ao relax, a compartir, a mostrarnos naturales. Pois mira, aquí quedamos, Aquí quedamos. Nieves, graciñas de verdad por este turné que nos fixo por este rincón especial que hai en Boqueixón, en Pousada concretamente, na parroquia de Pousada. O mellor é que o descubran en primeira persoa. Toda a xente que nos está escoitando ou que nos está vendo nesta reportaxe, que se acheguen por aquí e que disfruten de todo o que lles vimos falando. Un brinde por toda esa xente que está pois aí ao outro lado, escoitando, que vai por eles. Pois venga, que vai por eles, que nos veñan a descubrir, e moitas gracias a todos os que viñeron e que nos repitan. Eso mismo. Saúde. Saúde.